E hoxe queremos asumir un novo compromiso diante da sociedade galega e diante dos mozos e das mozas deste país. Construir nos próximos 4 anos 1000 vivendas nos conxuntos históricos artísticos dedicadas ao alugueiro para mozos e para mozas. E podémoslo facer e podémonos comprometer, entre outras cousas, porque ese programa aquí en Lugo xa o empezamos dende a Consellería de Vivenda. Esa é a credibilidade das nosas propostas. O Partido Popular dificilmente se pode comprometer a nada nesta materia despois do seu arduo traballo no goberno galego durante tanto tempo. O mellor que nos pudo regalar o Partido Popular nesta campaña foi a fotografía que nos deu onte. A min polo menos gustoume. A fotografía do señor Baltar, do señor Feijóo e do candidato de Ourense sentados como paspás na estación do tren de Ourense. Decían que perderan o AVE, o que perderon foi o tren da historia. Perderon o tren da historia. Perderon o tren da historia. Que AVE iban a perder? O que fixo o señor Feijóo? Non perderon o AVE, perderon o tren da historia. Pero xa que estaban ali na estación, eu animo aos mozos e as mozas a darlles un billete. Un billete o próximo día 27. Un billete para casa, para que marchen dunha vez para casa. Ese é o billete que precisan. A maioría absoluta trouxo para Lugo simplemente a un señor que el mesmo gusta de autodenominarse, non o decimos nós, non o di o Bloque Nacionalista Galego, dio el, Orozcus Maximus, cual emperador romano. Pois Lugo non necesita ningún emperador romano. Lugo necesita dun bo goberno e Lugo necesita do Bloque Nacionalista Galego que ten capacidade de xestión para gobernar esta cidade. Eso é o que necesita esta cidade. Necesita do Bloque Nacionalista Galego, porque necesita de eficacia, necesita de xestión e necesita de capacidade de goberno. Eso é o que necesita esta cidade. Amigas e amigos, eu quero rematar xa e vou dicirvos que o único voto útil é o voto o Bloque Nacionalista Galego. O día 27 hai un voto útil nesta cidade. É un voto ao Bloque Nacionalista Galego. E teño que rematar como empecéi fai 3 meses esta campaña. Teño que decirvos a todas e a todos hoxe aquí que o Bloque Nacionalista Galego sabe gobernar, xa o demostramos. Quere gobernar e, sobre todo, co voso apoio, amigas e amigos, imos gobernar este concello a partir do 27 de maio. Non teñades ningunha dúbida. Moitas gracias.